Pois eu son Rebeca, son unha rapaza burguesa, da familia burguesada, vida un pouco a menos, non? Que realmente siguen mantendo o mesmo nivel de vida, pero están sen cartos pola mala praxis do seu pai, non? Entón tense que someter a unhas cousas das que no fondo non está de acordo, sobre todo emocionalmente, síntese moi mal, porque está casada cun home co que lle obrigaron a casar, pero parece que eso non é suficiente, ten que ter un fillo, pero non hai maneira, e aparte ela dalle moito asco ese home, e a vez aparece na súa vida como unha pequena alma xemelga, donde ela por primeira vez dase conta que a súa vida pode ser diferente.